Que significa o fútbol sala para vos? A mí o fútbol sala é como ambición. Eu vou contestar tamén. Fútbol sala para min significa deporte, salud, amistad, porque moitos meus amigos son gracias ao fútbol sala, eu coñecinos a través do fútbol sala, entón eu penso que o deporte é saúde, toda a xente que está ligada ao deporte, pois suele ser boa xente. Os meus mellores amigos eu penso que os coñecen gracias a través do fútbol sala ou dos deportes en xeral. O fútbol sala significa eso para min. Cales son as principais diferencias entre o fútbol sala galego e o inglés? Pois como xa ben explicamos antes, a colocación, a toma de decisións, a ocupación de espacios, conceptos tácticos que aquí non teñen, as metodologías de traballo, os pabellóns onde traballamos, que as dimensións son máis pequeniñas, entón, pois iso, un poquinho as diferencias que hai, non así como no físico na calidade, pero si que digo a táctica sobre todo. Por que vos gusta o fútbol sala máis que o fútbol campo? Pois gusta máis porque penso que a hora de xogar un xogador de fútbol sala está máis en contacto co balón que un xogador de fútbol, como me dixe antes. Entonces un neno, un adulto, disfruta máis tocando o balón 3-4 veces no minuto que non estar 5 ou 6 esperando que saia o balón para poder tocalo. Facendo un esforzo físico co balón disfrutas máis que facelo sin él. Que botan de menos de Galicia? A comida, aí concordamos Pablo, a comida sobre todo, pero bueno, a familia, todo, non? Que eso xa é lógico, os amigos, pero bueno, estamos intentando adaptarnos aquí en la terra. Gracias.